Ola, que tal? Como estamos? Son Federico Pérez, son actor. Por que falo galego? Pois porque sí, porque me sae, porque me peta, porque foi no que me criaron, porque a xente que me educou e que me criou fixo co orgullo de facelo na nosa lingua. Unha lingua que vale para o que sexa. Hai xente que di que o galego non vende. Bueno, pois non sei, non lle sería ben a eles nos negocios. Para min vende, para min vale, para min serve, para min aporta. En galego amo, sufro, canto, choro. O galego é todo para min. E se somos galegos e galegas é por obra e gracia do idioma. Así que seguirei falando galego, a pesar de que a moita xente non lle guste. Gustaríame que moitos medios, moita prensa, moitos divulgadores fixasen o mesmo, que falasen, que comunicasen e que sentisen no seu idioma. Moitísimas grazas. A miña palabra, non sei se favorita, preferida ou máis acaída do galego é veña.